O xulgado de instrucción número 3 de Vilagarcía decretou a liberdade para os dous acusados de violencia no ámbito familiar que onte tiveron unha liorta da que saiu ferido o seu bebé de 11 meses. Despois da posta en liberdade, celebrouse un xuízo rápido. Os pais do menor de 20 e 24 anos pasaron a disposición xudicial neste xulgado de Vilagarcía no entorno do mediodía. Foron condenados cada un deles a un delito de violencia no ámbito familiar a 40 días de traballos en beneficio da comunidade, a privación do dereito á tenencia e porte de armas durante 2 anos e a prohibición de aproximarse un ao outro a un mínimo de 150 metros durante 4 meses. A primeira hora deste domingo, os dous pais comezaron a discutir e agredirse no seu domicilio situado na Avenida da Mariña en Vilagarcía, ao mesmo tempo que a muller sostiña en brazos ao pequeno, que acabou recibindo un golpe polo que foi trasladado ao Hospital do Salnés. Ali recibiu a alta poucas horas despois ao non rexistrar agresións de gravidade. Con respecto ao bebé, non se adotou ningunha medida xudicial, o caso puxose en coñecemento dos servizos sociais por corresponderse.